Por terceiro ano consecutivo, Arousa Norte volverá a apostar este verán polo desenvolvemento de dúas iniciativas que contan co respaldo maioritario do público. Trátase de dúas accións consolidadas. Por unha banda, a celebración dos vermús musicais, co que se consigue que as rúas dos 4 concellos de Arousa Norte durante o mes de agosto se enchan de música en vivo. Ademais dun atractivo turístico, a iniciativa serve tamén de dinamización económica, xa que fai partícipes tamén do proxecto sector hostaleiro. A outra das accións a desenvolver será a disputa novamente do circuito 4 carreiras e unha meta, unha actividade organizada polas concellerías de deportes de cada un dos concellos. A Mancomunidade prevé tamén a realización grazas a un convenio que se asinará en breve coa Axencia de Turismo de Galicia da primeira regata Volta Ons Trofeo Arousa Norte, prevista para o próximo 18 de agosto. No pleno desta mañá acordouse tamén que a entidade participe cun stand propio na Feira de Turismo Intur, que se celebrará en Valladolid do 22 ao 25 de novembro, e terá puntos de información nas feiras de turismo náutico Gran Pavois de La Rochelle, do 26 de setembro ao 1 de outubro, e no Salón Náutico de París, do 2 ao 10 de decembro.